María, que eses son? Non sei. Rapazas, aonde ides? A nadar. Si podemos bañarnos. María e Eva, a entrada de menores de 14 anos só está permitida con pais. Oh, teño unha idea, María. Imos pedir ao teu pai que veña a nadar con nós. Vale, imos inténtalo. Si, hola. Claro, fareino. Papá, non nos deixan entrar na piscina sen ti. Tío, veña, imos. Rapazas, non podo ir con vos, teño unha chamada urxente. Si, hola, dígame. Rapazas, teño unha idea. Farei unha piscina só para vos. Oh, vaya, grazas. Vale. A piscina para todas as idades está lista. É isto unha broma. Ben, teño que volver ao traballo. Desfrutade. Esta é a peor piscina da miña vida. Sí, sen bromas. Isto é super pequeno. Papá. Papá. Papá, apúrate. Esta piscina é horrível, é demasiado pequena. Queremos ir a esa piscina. Pero María, Eva, sats demasiado novas para esa piscina. Pero papá, contigo si podemos ir. Teño unha idea. Farei unha piscina que se axuste a todas as vosas necesidades. Vale. Sí, de acordo. A nova piscina está lista. Vale, eu volvo ao traballo. Ir de. Veña! Yubi! Yuyu. María, fagamos un salto de bomba nesta piscina. Non podemos. Esta piscina é demasiado pequena para iso. Polo menos ponamos os pés na piscina. Si, imos intentalo. Quizais o socorrista non se esperte. A auga está tan quente. As nenas pequenas non teñen permiso para poñer os pés. Abandonade a zona inmediatamente. Papá, Tío! saia! Saia! Remataches o teu traballo. Aínda non. Que necesitas de novo? E imos á piscina! Non, rapazas, aínda teño que traballar, pero fareivos algo divertido para que non vos aburrades. A vosa casa hinchable está lista agora, rapazas. Vaya! É genial, pero aínda queremos pasar tempo contigo. Si, tempo na piscina grande. Por que necesitas unha piscina se tes unha casa hinchable? Pasade o ben. Eva, que fixeches? Ops! Déixame intentalo. Chi de novo. Cantidade de veces che teño dito. Non se permiten nenos sen adultos. Papá, non nos deixan entrar na piscina sen ti. Tío, veña, imos. Ei, son eu.
Non están sós, están comigo. Ah, está ben entón. Benvidos á nosa piscina. 1, 2, 3. Non está permitido saltar. Só baixamos polas escaleiras. Vale. Rapazas, estou tan contento de que me sacarades do traballo. O tempo convosco vale moito. Imos, pásalo ben no parque acuático. Ei, rapaces, gravemos un vídeo xuntos, veña. Non se permiten teléfonos. Podedes perder os teléfonos. Podedes xogar cos vosos teléfonos máis tarde. Está ben. Excellent! Mira esta altura. Para. Non podes correr no parque acuático, podes escorregar e caer, é moi perigoso. Que debemos facer entón? Debedes camiñar a modo e con coidado. Agora está ben. Olas, olas. Isto é tão divertido. Muy divertido. Muy guay. É o melhor parque aquático Atlantis de sempre. Que relaxante é isto. Encántame este lugar. Oh, fai tanto calor. Ten coidado. Non esquezas o protector solar e os sombreiros. Tes que protexer a túa pel do sol. Tá bem, tentarei-no. Uau, está moito mellor agora, grazas. Oh, que tal unha festa na piscina? Let's go! Nada de música alta molesta aos outros visitantes. Sinto. Aha. Imos, rapaces.
Tenho fame. ¿Quieres una hamburguesa? Sí, gracias. Non se permite comida. Rematade a vosa comida e logo regresade. Vale, vale. Quero vainilla. Quero chocolate. Eu quero chocolate, chocolate. Está chovendo. Atención, atención, hay alerta de trevoada. Ei, non corras. Fai moita calor aquí. Imos a piscina para refrescarnos. Wow. Cool. Perfecto, estou listo. ¿Dónde vas, Alex? Vou à piscina. Pero esqueciches o gorro da piscina. Oh, sí, claro. Alex, Alex, ¿Qué? esqueciches a toalla. Vale, papá. Gracias, papá. Alex, ¿Qué? esqueciches as gafas de nadar. Está bien. Gracias, papá. Alex, agarda. ¿Qué quieres? Esqueciches as aletas. De acordo. Gracias. Cool. Alex, ¿Qué? Alex, esqueciches o chaleco de natación. Algo mais? No, só isto, Alex. Alex. Está bien, divírtete entón. Alex. Esquecino por completo. Teño que levarte. Imos ao Hotel Shangri-La. Por fin puedo ir nadar. Papá. What? Alex, ¿qué pasó? Mira, papá, a auga está tan sucia. Podes limpar isto, por favor? Cool. Por fin imos nadar. Está tan fría. Papá, ven aquí. Papá, ven aquí. ¿Qué pasó, Alex? A auga ainda está fria. De verdade? Está realmente muy fría. Alex, dame un minuto. Papá, ven aquí. Ow!
Papá. Estou listo para nadar. Papá, ven aquí. Cool. Papá, ven aquí. Que passou, Alex? Dai um crocodilo na auga. Onde non o vexo? Justo ali, mira. De verdade? Non o vexo. Que gracioso es. É só un xoguete, Alex? Xoguete. Mira, nademos xuntos, Alex. Como? Alex, agárdame. Agárdame.